laram. Bo día, pequeniños, bo día. La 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 la. É Erika, é a detective Erika e eu son a detective Tamara. E vimos da axencia Glisando, a axencia de detectives Glisando. Sonamos? Non. Nós somos unhas detectives especiais, porque somos detectives de emocións. Tampouco vos sona que somos detectives das emocións, verdad? Sí, non. Pero as emocións sí que sabemos o que son, verdade? A ver, decídeme nomes de emocións. Moi ben. Moi ben. Temos aquí todo o que facer para cando estamos tristes, sentirnos un poquinho menos tristes. Para cando estamos enfadados, sentirnos menos enfadados. Para buscar alegría e disfrutar dela. Para non ter tanto medo. E moitas máis cousiñas. Empatía, un misterio de vida, empatía. La voz de un oso que grita, empatía. A Ragnarok colleu a súa mochiliña e púxose rumbo a casa dos seus amigos. A primeira parada fíxoa na casa da súa amiga Tina. Tina está moi triste, porque a súa zanoura favorita rompera.